Pois é difícil, é todo, sobre todo se estás traballando fora e tens que chegar á casa e facer o da casa tamén. Outra cousa é que estes na casa e xa te dediques só a eso, que cousa que hoxe non ocorre, claro. Hoxe a xente traballa fora, entón teñen que axudar un pouco todos, pero daquelas pois tiñas que facer o da casa e facer o de fora. Os traballos cara un traballo de traballar para fora, podían traballar en poucas cousas, porque a muller non era competente para facer moitas cousas, aparentemente, que de feito na labranza, pois iba arar, iba sachar, iba facer de todo igual que o home, pero despois para traballar para fora non valía. A coser, a ir limpiar ou pouco máis. Ou traballar nunha tenda ou por aí, pero, bueno, na miña época había moi pouco deso. Era máis ben ir limpiar e ir coser, prácticamente. Pero donde eu vivín, a abuela do meu marido traballou na carretera, machacando na pedra. Era unha señora que quedou, vamos a ver, ela, eu ainda a coñecín, ela resulta que tuvo unha filla antes de casarse co home, que tuvo a miña sogra antes de casarse co home que era o pai dela, pero tiña 2 anos cando se casaron. Despois ele marchou pa a guerra, e con toda a miseria, con todo eso, estaban machacando na pedra as mulleres, e ademais, comentábame, miña sogra tenme comentado moitas veces, que incluso lle cargaban os carretillos cando transportaban a pedra, e por aí, como eran mulleres, ainda abusaban máis delas, ainda llas cargaban máis os carretillos. E miña sogra, despois, sendo nena, ten 88 anos, eu contame que foi á brea sacar o wolframio, que iban ao extraperlo, que non iban á mina, iban ao extraperlo, e resulta que estaban todo o día carrexando nos sacos da terra, lavándoa, e despois volvían para a casa andando outra vez, e andaban 2 horas e pico. A mañá e a noite cos zocos, e coméndose cada unha miga de pan e se cadra un trozo de touciño, se o había, e botaban así todo o día, e mollados, o que eso. E despois era a única forma de ter un peso para ganar algo. Xente moi dura, sí. Eso, desde logo, non tiña nada que ver a vida. Hoxe se lle mandan a mitad dos rapaces de 20 anos facer eso, nin de broma, vamos. Traballei sempre na terra e na casa, traballando, facendo comidas. Estuve tamén traballando nun restaurante que facían bodas, 10 anos. Axudante de cociña, de limpieza, do que había que facer. Viña, traballaba na casa, que tiñamos animales e había que os coidar. Iba para ali ás 10 da mañá, 11, xa deixábamos os animales atendidos e viña ás 6 da tarde, se non había baile, se había baile quedabas hasta as 4 da mañá. E así, para poder ganar unha peseta. Ali íbamos traballar e chegábamos a traballar e había que facer a comida e axudarlle a nosos pais e máis darlle cartos, porque eles quedaba algo para ti e o resto. Os primeiros anos axudámoslos moito, despois non, despois xa se foi indo máis adiante, pero antes non había. Non, fun porque quería, que fun pedir traballo, xa traballaba unha irmá máis vella miña ali, e fun pedir traballo sabendo miña nai que meu pai non sabía nada, que senón non nos deixaba ir. Como antes había vacas e por aí, non sabes, queríamos ter a todos na casa. Eu fui pedir traballo e despois, cando me chamaron, que me chamaron enseguidiña, meu pai non lle gustou moito, pero bueno. Fun, ten ali 45 anos. Home, sí, porque no campo non sacar nada, ao menos ali vas ganar cartos. E, bueno, porque antes, os pais de antes, xa sabes, queríanos ter a todos na casa, e aquí non había nada, que antes non é como agora que había de todo. Estábamos ao pobre de todo. Pois ou coser,
ou pouca cousa máis había, tecían, eran tecedeiras, e coser, eu de outra cousa, ou de ir de criadas, así para... Non había moita outra salida, que eu sepa e me acorde, E aquí na zona do rural había menos salidas que na cidade? Na zona do rural, pois si, aquí únicamente, pois que che diría eu, que tiñan un bar, se poñían un bar, e allí ibas ali de camareira, pero non moito, que podía ser unha, dúas, tres, non. É que en aquel momento non había moita cousa, o sea, en Doade quedamos así un puebliño de montaña, que aunque quedamos cerca de Lalín, non tiñamos coche habitual como para decir, bueno, pois, colles peluquería, porque o único que había en aquel momento era peluquería, modista e Paris, se acabou para as mulleres, digamos. Entonces, pois eu, encamiñáronme por aí. Eu tampouco era así unha nena así moi obediente e non me rebelei, ou non me rebelei. Ben, o sea, ben. Foi unha etapa moi bonita de cando iba a buscar o traballo a Lalín e eu traía para a casa, porque íbamos, outra amiga miña e eu pasábamoslo estupendamente, aunque tiñamos que vir cargadas desde Lalín andando. Pero ben. E era o único que había, non había, porque, por exemplo, as que vivían cerca de Lalín, pois se acollían outras ou iban, que daquela non había moito onde traballar, pero no textil, outras ao mellor facían peluquería, outras ao mellor pois estaban nunha casa, pero aquí, pois, non, era o que máis ou menos había. Eu te dedicabas á labranza, digamos, ou eu de labranza... así moito, pois non fixe, pero non quere dicir que non o sepa facer, o sea... Bueno, quixen estudiar magisterio porque a verdade era a carreira máis corta que había. Estaba en Pontevedra, entonces... Non decidín nada, eles mandáronme porque lle pareceu, porque lle dixo o maestro que era unha rapaza lista e que debía de estudiar, entonces... Eu fixen o que me mandaronme primeiro para Lalín e logo para Pontevedra e eu acatei o que me mandaron sin decidir nada, non decidí nin o que quería estudiar, nin siquiera se quería estudiar. Pero bueno, acepteino e ben, sin problema. O mesmo traballo quizás sea menos pagado. Pasas o mesmo traballo, máis parece que ten menos importancia por facelo unha muller.